chamame iluso E vo galego uso Ata pra falar co ayuso Non creas que por facerme o guai Pra iso xa teño insta Non xa California Ou abro conta en OnlyFans É que non é nin medio normal Todo que eu quero a miña lingua Nin que con ela morrere en cangas Pero cando saio a ligar O galego tamén mola Abre moito máis que unha porta Listo para triunfar No amor e na vida en xeral Polo civil ou polo penal E falei todo este castelán para nada Agora son un puto bacala Na vida coño un xoche unha pala Pala galego estarás na Valhalla Jala, si, sí, o oh. Fala o galego, non é difícil Fala lo mellor que penjo Pode ser normativo, ser reintegrado Ai non quero meterme a túa lección Non po, oh, non é sanjenjo Non é por un cuartejo Nen tampouco panjo Que non veamos de fora darnos unha lección Que facemos moitas cosas máis do churrasco Brrr. Claro, estaba me dicindo dos do rei que non se escoita eh, Non se escoitou a presentación tampouco Eva escoitou non, porque está comigo en, en, claro. en Zoom. Pero dicirvos, moi boas, benvidas e benvidos a un novo directo de Patiño en Twitch. Cortamos ata aquí e xa está. Non sabes. Eso, despois. A xente xa sabe. Eh, de que imos a falar? Repítete, Eva Patiño, por favor. A ver se me sale tan ben. Imos a falar de, de historias do Alén, de meijas, de misterio, todas esas lendas populares e imos eu vou contar a historia de cando que dei cun tipo na primeira cita vivín algo así paranormal paranormal de verdade algo así ancestral non historias paranormales da primeira cita que pasan moitas veces non que lle pasan a todas non, non, unha historia total, total teño aí jardada oh. Temos aí o hype a tope xa Temos o hype aí a tope Por iso, por iso antes fixen isto que ides ver agora na esquiniña de Eva Vale, puxen os dous rombos Porque imolos poñer en algún momento desta conversa Imos ter que poñer eses dous rombos E os que sodes menores Ides vos ter que marchar Xavi, <laughs> o que avisa non é traidor. Eh, a verdade é que isto eh para o que non coñece a Patiño en Twitch, eh isto é moi moi improvisado, é tan improvisado que non falamos nada durante 15 días Eva Maseu e aquí estamos falando por primeira vez. O pouco que falamos foron os 5 minutos porque empezamos tarde, hoxe 15 minutos tarde, entonces eses 15 minutos estuvemos falando porque eu estaba amañando, pois pues, eses dous rombos e estaba amañando algunha cousica máis, porque xa vos adianto que hoxe cambiamos o GIF e o son de seguimento. Entón, xa veredes se alguén nos sigue estamos a nadiña de ter 200 seguidores en Twitch. Eh, convidevos a que a que provedes a ver se chegamos a 200, e se chegamos a 200 que facemos, Eva? Ai, no pois... o... non sei. Di ti que é o dono do, non sei, pero se chegamos a 200 coa mesma o do o de dentro de 15 días non é o último programa. Coa mesma coa mesma. Aí queda, porque senón, dentro de 15 días teremos a despedida CR desta tempada de Patiño en Twitch, cun consultorio a, ao que xa podedes ir mandando a a nosa Eva Francis, eh? Podedes ir mandando as vossas consultas eh máis eh máis máis serias. O, o a Fran é ou... a Fran Sintis. A min eu levo os temas de amor e sexo. Claro, e eu o resto. En plan buquenología. Por exemplo, <laughs> que usas para taqué, como polimicro. Podes preguntar o que quiledes, que que controvicio de pedir tamén hai a virtude de non dar, eh? Xa vos lo digo. É eh? dicir, se si non se pode dicir algo en antena, tampouco se vai dicir. Pero o tema é que podedes ir deixando nas nosas redes sociais, tanto a Eva como a min, podedes nos ir deixando esas preguntas para o programa de dentro de 15 días, dentro de dúas semanas, que será o último da tempada se non chegamos a 200 hoxe. Se chegamos a 200, coa mesma facemos un extra. Un, un outra, outra, vale? Facemos un, un bis. Entón, dito isto, moi boas, orgullo galego, moi boas eh, fera corrupia, Eh... eh, moi boas dos do rei eh, temos por aquí seguramente dous bots tamén seguíndonos non vou abrir nada porque isto está indo como o cu hoxe non sei que pasa eh, entón moi boas borxa eh... <laughs> Dicho que Borxia Pero dalle preguiza desconectar A conta de, de Orgullo Galego eh... Imos comezar xa E o primeiro que debo dicir é que se vos mola o tema de lendas e cousas destas, como vos dicía, hai 15 días para o que non o veu, pode velo en YouTube. Eh, coido que subín a YouTube, non, si subímolo a YouTube. Entón, o que o que non o veu, hai hai 15 días, pois dicirlle que hai unha paxina web que vos vou pegar agora o a ligazón na no no chat, vale? Entón, eh, hai esa esa páxina web que é de de Antón Rigosa. Non sei se vos sona os candades moito por Twitch. Que hai algún Rigosa tamén por aquí polo Twitch. Xa volve agora. Pois Antón Rigosa fai eh nesta web galiciaencantada.com fai unha labor de escolma do lendario popular galego en todos os seus aspectos categorizado con uns magníficos de que me perdoe porque non me lembro o nome pero tedes tamén camisetas con eses debuxos na tenda de a costureira e, y... e unha escolma pero tela de extensa de todo o lendario popular galego pasade e miradeo porque é a hostia eh... Ah, no, dicía o que puxeche no chat, eh, Borxa, o que puxeche de que, de que che daba preguiza desconectar na conta. <laughs> non dixen nada máis, porque poñía aquí Borxa que que dicía, que estaba falando por teléfono, non escoitou o que o citaba, pero que non, que non se enterou do que dicía. E dito isto, eh, quen empeza, Eva? Quen empeza? Empezas ti, deixámola túa po final, deixámola túa po final. A miña ten menos hype, é eh, unha historia dun neno coa súa aboa. Entón, a, tú, a túa era moi boa porque che pasou algo que che fixo recordar. Conta, conta, sí, conta ti. Resulta, túa. resulta que hai un tempo, vale, eh, lembreime de uns contos que me contaba a miña avoa cando cando íamos eh, cando íamos a Neaño a, a, unha, a unha zona de, de Cabana de Bergantiños, alí era onde onde vivía a miña avoa, pois eh, como a casa era moi pequena, e, non, e vivían miña tía e o marido e meus primos tamén para facer sitio, como eu tiña, debía de ter seis anos, unha cousa así, eu dormía coa miña aboa, que era viúva. Entón, miña aboa polas noites contábame sempre contos do seu avó, que era ferreiro. O avó de miña aboa, é dicir, que sería o meu bisavó ou o meu tatarabó? O meu tatarabó. O, pois, o meu tatarabó era ferreiro e diz que diz que algunha vez na ferreiría apareceuse o demo. E que o demo era moi fácil eh, engatusalo e, e e retelo, non? Porque o único que tiñas que facer, sabedes que non sei se o sabedes ou non, pero os ferreiros para templar as pezas tiñan auga e area. Vale? Tiñan Unos, unos barreños con area, area de praia, e outros barreños con auga ou con aceite. Entón, eh o único que tiñas que facer o parecer eh para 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 reter o demo e que non che fixera mal era tirar area ao chan. Porque o demo volbíase tolo por contar cada grande area. E según miña aboa, e isto é un conto de miña aboa, dicía que o demo non sabía contar máis que tre, máis que seis. Entón contaba un do te, cuatro, cinco, tei. Un do te, cuatro, cinco, tei. Eso contado por miña boa así. Ay, que guai. E <laughs> claro, e, e ao parecer o, o demo tamén ten unha peculiaridade que ten como furados nas más. Entón mete os, os graus de area nas más e escapanlle por eses furados entón non era quen de contalos todos e volvíase tolo e, e era debilitaba, iso debilitaba o demo, non? Ata aí o conto de miña avó, despois conto vos outro máis cómico. Pero o caso é que un día destes perdidos de baixona que me dera o verán pasado, estaba eh, con Netflix, non sabía que ver e tal, e deume por buscar en Google, non, non estaba por Netflix, estaba en Google, e deume por buscar esta historia do Ferreiro e o Demo buscar a ver si había algo escrito, ¿no? alguna lenda, algo. E cale a miña sorpresa cando poño no buscador o, o Ferreiro e o demo, e sáleme e sáleme unha película vasca que se chama Errementari. Vale? El herrero y el diablo. E dixen, dios, teño que vela, teño que vela porque a ver, a ver si vai estar aí. E tal cual, tío. Unha das cousas que facía o tipo para reter a un dos demos que tiña así medio tal, era tirarlle uns garabanzos ou unhas favas ou non sei que historia, tiraballe a xo chan. Entón davalle tempo a él a escapar do demo, porque senón o demo facíalle mal, pero como lle tiraba algo para contar, o demo íbase a contar directo e o e o ferreiro dáballe tempo a escapar. E fíxome moita grazas e e moloume moito a historia e dice, "Hostia, mira, tío, pois, que que conexión habería entre o que deu con esa idea no País Vasco, non? Eh, si sí, si, sí, que que din que está baseada nun nun ermitaño que era ferreiro, que tibera o a un a un demo cautivo e toda a pesca. Pois eh Que a min deume que pensar que conexión habería entre as enchousas, que é de onde era orixinaria a miña avoa en Cabana de Bergantiños, e o País Vasco, sabes? Os montes do País Vasco contra contra Navarra, que é onde onde supostamente pasa esta, esta esta peli. Entón, eh que pasou? Que pasou cos matemáticos? Ah, <laughs> vale, porque fan contar, ¿no? <laughs> Bueno, pois eh, sí, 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 e ten, e ten como dio o a corte do director, ten un trasfondo da Guerra Carlista, de feito hai unha especie de hambruna, no pou, bueno, fálase un pouco así da, da situación e toda a pesca. Pero mirade que coincidencia, non? Eh, esa historia que me contaba a miña avoa, hai, pois teño 43, tiña daquela 6, pois hai 37 anos que me contaba a miña avoa esa historia e fun a topar pois o ano pasado, en verán, vendo unha película en Netflix. Nunca sabe un, nunca sabe un onde vai a topar algo que lle mole. Despois conto vos outra cousa, pero agora ímoslle dar paso, vou desactivar os rombos un momentiño porque que me fai moita gracia o ruido, Eva. Entón Entón, ímolo, desactivar A ver se si nos desativei ou desativei Porque isto está indo máis lento que Dios Venga, ímos Aí, desativámolos. Podes comenzar, Eva Patiño. Queres que conte a historia e contar? Veña, dalle. Veña. Bueno, a historia é moi boa. Porque, eh, eu, que, bueno, eu iba cunha amiga a unha festa, a un hotel, a lopa, a zona de muros. E... O tipo apuntouse. Eu tipo virou unha vez e apuntouse. El quixo quedar comigo e apuntouse. A min xa me pareceu moi ben, pero a mi justa moito a xente que é así. Que é? eu collo no plan. Oh, hombre, por favor. Pasa pa aquí. E alo nos fomos pa e... Bueno, o tipo bebeu unhas cervexas, veus arriba e dixo, bueno, pois mañan imos ir quitar o aire a muros. Eh... Antes de nada, ah, pues... antes de nada, antes de nada, porque otro día falou Janavi Alfredo, que de feito, muy boas, Janavi Alfredo, ven por aquí, eh... pon aquí también Orgullo Galego, Bowler vou, vou primero esto, vouche hacer una pregunta y después sigue esa historia. Así damos de uh -huh. más hype todavía, que así gente de ahí... <ríe> <ríe> entón, di orgullo galego, di Borxa, que diso ten falado moito o antropólogo Rafael Quintía. Eh, as similitudes entre, o cor... entre os corpus mitolóxicos en Europa, por exemplo, coas personaxes de Nadal, a propia Santa Compaña, o Nubeiro, o Tor Galego, etc. Entón, aí está. e dicir, a mí molaríame moito ter por aquí un antropólogo. A ver se si chamamos un día un antropólogo para unha, para unha conversa. E dinos dos do rei, pero iso sona moito a un mito da Grecia antiga, a carreira entre, entre Atalanta, a corredora máis rápida e hipómenes na que o jicho lle deixaba mazáns para que se parasen a recollelas e contalas. Pois ten un aquel, ao mellor entra, ao mellor esta lenda entra na, na, na historia esta do monomito que que defineu o George non me acordo do apelido, pero na, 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 historia única no? que dicen que, que, que existe. Entón, eh, vale, dinos aquí Borxia que vai traer a Rafael Quintía, a Orgullo Galego e tal, pero vou facer unha pregunta. Vou xo facer unha pregunta... Eh, George Campbell, aí está, que nos dídos do rei Dios. Temos temos unha temos unha audiencia en Twitch tan posta que a min casi me dá medo falar. Xa digo, Eva. Pero vouche facer unha pregunta que Janao e Alfredo vai botar a má cabeza. Eh, explícame por favor, para min un tipo que hai 4 anos, falaba castelán e non ten nin idea diso que é quitar o aire. Ah, eh, claro. Este era o tema que nos, mm, que é quitar o aire. A ver, é que só hai que velo, decía o tipo, só hai que velo, porque bueno, é hai que ir á casa dunha señora e arriba un muros, é, pero non o sabía explicar nós tamén xa nos poisimos, poisimos. E isto foi moi guai, porque o tipo, en, pola mañá, a miña amiga, dixo, e... Bueno, e agora imos eso de quitar o aire, non? Vai, igual, claro, el cando se veu arriba, dixo, dir, pero despois, partiu de que se cadra, así, a, a min mín unha vez, a miña amiga conocí unha ese día, e, claro, había lle a Isto era unha cita, eh? isto hai que decilo, eh? Eh, pero no, eh, nós que nos que tínhamos que quitar o aire e aló nos vamos por unhas carreteras de Nuestro señor, aló muros para un lado aló onde xa non se ve o mar eh, a unha casa, bueno, de verdade que isto eu a veces pensaba ou dicía, nós tamén de tipo que nos sabemos que é, vimos por aquí con ela e tal, e lá nos meten nunha casa, domingo, ¿eh? era isto, pum pum, no, me... dillo tipo, ven aquí, estás estas, estas a quitar o aire, e aí é onde vimos o que era quitar o aire, che mira, entramos unha cociña cunha lareira, unha señora de negro, moi auténtico, ¿eh? moi auténtico era aquel, <laughs> eh, saca a señora e isto é o de quitar o, o aire aquí, no, aquí en Berjantinhos eh, hai o de quitar a sombra que é quitar a sombra? é outro ritual é outro ritual, pero poucas é o mesmo a, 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 sombra é esa especie de mal de ollo que, que che pode botar al gen ou unha mala enerxía a señora saca unha peneira a peneira cunha tesoura clavada é un rosario colgado eu non o vim, pero despois busquei a información para ser que se puñía no fondo da peneira unha unha moneda de patacón. Caracho. Era que tía jarrabas a tesoira, unha jarraba por a señora por unha destas de metelo o dedo, e tipo la outra, e daquela a señora dicía, preguntaba xo nome, non eu, Eva Patiño, e dicía es Peneirinha de peneirar dime se Eva Patiño ten o aire. E aquí non sei se era de homem ou de muller, vou non dicir así, vale? Se é dun homem, dame a cara, se é dunha muller, dame o cu. Pero tampouco sei se era o cu ao revés. Eva que é lá, a peneira, se ti o aire, vira-se sola. E lle dá a cara, ou lle dá o cu á senhora. Eh? E tiña o aire? Eu non. Para a miña amiga si. Sí. <laughs> é daquela vai a señora, é, que a ver, é unha experiencia, eh? porque a min, a ver, a min flipan estas cousas, estes ritos paganos, non? E dixo, "Hostia, este paisano trouxenos aquí que se non te trae, ti nin sabes que existe isto, perdón, por un É a oportunidade de vivirlo, non? É a outra tiña o aire. E a señora, colle ali un loureiros na lareira, e prendiu lume, e pediulle unha prenda, la levaba así un un pano grande destes no pescozo, eh, a lixa, xa non sei que dixo, porque ali, coidado, eh? a lixa recitaba, tu, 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 tu. a fumou o pano, non sei canto, doulle volta, bueno, o loureiro que fai moitismo fume, e devolviu, yo. e xa, bar sin aire, xa volve a provar capeneira e bar sin aire. Este é o conto de quitar o aire. Pero o aire Eu, que é? o aire como esa mala enerxía, pois pues eso, mal de ollo, un, un mal de ollo ou algo así. Claro, como un mal de ollo, é ah, la con este rito. É vale. la primeiro, sabes se si o tes, porque isto vira soa, a, a peneira vira soa, eh? Sí, sí, Estás sí. aí, eh, vira soa. Este é o conto, eu non tiña o aire. Uh -huh. A mí pareciu me moi joa, dijo, mira, o tipo este, ves, tipo por primeira vez vai ao momento, Imos ir un momento ao chat, porque había, había unha disertación aquí que dicía a corte do director que el veu aquí a por, a por fotos de mortos e quere fotos de mortos. Eh, falaremos diso falaremos diso Paco. Pero agora imos ir lendo por aquí. Eh, decía sí, vou, ye... decía Alfredo, a claro, decía ya Alfredo que que se quería pesadelos que lle mandabas da miña as da súa comunión. Eh, falaba dos do rei, o que dixen eu do monomito, no, o héroe das mil caras, que, por certo, fantástico libro sobre antropoloxía da bruxería e estes temas, a ver a que botarlle un ollo, e eh, todas esas cousas dos do rei, Paco e tal, por non andar agora copiando pegando, porque isto en serio que non non vos dais conta ata que punto isto vai lento cando estou transmitindo. Entón, como non quero que falle o directo, non quero facer cousas que non debería facer, porque non teño un ancho de banda tan, tan bo como teríades vos o mellor nunha cidade e tal. Entón, se, se facedes o favor, se non vos costa moito, mandarmos por, por, un, por unha mensaxe privada cando acabe o directo, macanudo. Eh, o que mencionaba o que mencionaba Borxa do Orgullo Galego, que decía, sumándose a recomendacións, aconsellaba o dicionario de seres mítico, míticos galegos, ese teño eu en castelán, porque cando ía comprar, tiña moitas ganas del e non había en galego, estaba de, em, como medio esgotado ou descatalogado, non me acordo, non me lembro ben. Foi caro, eh, pero pero está moi ben, está é moi recomendable eh? ese o de seres mitolóxicos galegos. O que pasa que ali está na lobeira, non está aquí. Entón, eh recomendaba máis, daba aquí Borxa o a, a, a ligazón da casa do libro e eh Di aquí a corte do director que a él un tema que lle chama a atención é o de votar o responso para encontrar cousas perdidas. Pasouche, algunha vez? Isto facía a miña tía Maruja. A miña tía Maruja, cando perdías algo, si, sí, vai no buscar, eh, levaba, hasta tiña un... Un rosario. Eh, que non sei que santo era. Tiña un santiño, unha carteira, daquela sacaba o collía, e eh, si, sí, rezaba aquel santo para que ti encontraras o que perdexe. Que ben bueno, eu fago unha cousa para encontrar que non, non sei en que momento da miña vida aprendín que é unha tutería porque isto é unha tradición galega que é colles un cordón, non, un cordón e tes que atar dous nós e mentres os atas isto é unha tontería se o buscades en internet aparece e mentres os atas dix san cutufato, san cutufato mentres non aparece o móvil os collóns xato e, e deixalo o cordón e, e vas buscar e aparece pois te que acordar de desatar claro, desatar, senón, pobriño pobriño xa engutufado tamén si, si, si vale, eh, pero eh, do vale. responso, si sí, sí que o facía a miña tía Maruja vai buscar, que quedo aquí rezando ela eh, quedaba rezando e ti vas buscar Eh... Dicía a corte do director o do responso Eh... E tamén nos comentaba aí atrás, un pouco máis arriba no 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 chat, que el veu a de a de Ermentari, ve una en Vasco, en euskera, no no festival de Siches, que xa se quitaba as gafas de pasta, que xa as deixaba aparcadas. Entón, eh vou vos contar unha cousa, eh eu quería chamar a miña mai, o que pasa é es que non avisei, non sei se si chamala en directo, non sei que me dá. Tamén chamala en directo para que entre en directo tamén. Parece que sabedes, como que me dá un pouco de cousa de decirle, mamá, que estamos aquí en directo, aquí en Twitch e tal. Quería chamala para que nos contara en directo a historia de, de meu avó. Porque meu avó, meu avó materno, eh, que morreu cando miña mai tiña daza seis anos, é dicir, no, eu non o coñecín, Meu avó materno eh, que corría por... Era José, José Prieto, e corría por Pepe da Tos, do que fumaba e da Tos que tiña, de aí me ven a Gorxa Cativa, como di meu pai, os costiñas somos de Gorxa Cativa, e, e polos da miña mai tamén son de Gorxa Cativa, o xa sea que teño as todas. E, e eu fumando, ata aí ata 11 anos ou 12. Pois o caso é que meu avó, houve un momento en que se empezou a encontrar mal, atopábase mal, non, non lle chejaba o aire, e tal, non sei que, e anduveran, conto bola eu, porque, por non chamar a miña mai, eh? pero a historia é xeina. Resulta que andu, andiveran non sei cantas curandeiras e curandeiros, destos que, eso, que che quitaban o aire, que che quitaban o mal de ollo e toda a pesca, non? E, e resulta que, que, que un deles, dixéralle que fora por envexa, que alguén por envexa lle botara o mal de ollo. E, de feito, medio ollo, pero, bueno, finalmente morreu dun, dunha, dunha neumonía grave destas. O sea, tiña os pulmóns moi débiles e, ao final, penso que morreu disso, de tanto fumar, basicamente. O corazón era duro, pero os pulmóns non, dura, non, non eran tan duros. Entón, eh, hai, hai, esa historia, hai esa historia de miña mai, non? Contado o do demo e contado de miña mai, falábannos por aquí eh, a corte do director de votar o responso para topar algo, contábanos Eva o de San Cutufato, que, que historias máis tedes vos? Eh, coñecedes todos a Santa Compaña? Escoitastes algunha vez unha psicofonía? Porque eu nun campamento que fun con 15 anos, Escoiteis psicofonías Puxemos a gravar un pero, casé pola noite pola esboa, sí, sí, sí. Pola Puxemos a gravar pola noite Escoitamos psicofonías Despois non dormía nin Dios ali ah, bon dia, Non sei si foi o que gravaba Que foi ali A facerlle así Pero a cousa é que despois Houve dous días que non dormía ninguén Estabas a jijijaja a, a, a toda a noite Non había que pegar a unha no. No, pois mira, o tema este do aire aquí, o que se fai, eh, aquí chamase a sombra, vale, en Berjantiños. Eh, aí si sí que se falas con, con tu anai, a de oír. E ainda en cada zona hai distintas maneiras de quitar a sombra. Non sei que os fano con lume, e logo hai unha forma moi curiosa que eu non sabía dela, eu sabía das todas as que le levan o lume. O lume como como ese xente purificador, que eso sí que eu, ademais creo que eso sí que en todas as culturas pasa un pouco, non, como do no. demo. Que é... Eh, agora non me acordo moi ben, pero sei que o lin no seu momento, precisamente cando este tipo me levou quitar o aire que, Porque que aí. ímos lembrar a xente que non somos antropólogos. Aquí estamos falando de claro, cousas no. que entendemos de oídas, eh. Si si claro. si, si dicimos unha no, verdade, eh. Eh, dinos aquí internet. Dinos aquí dos dos do rei que que os cornos estes que fan os heavis, que facemos os heavis, vale? Sí. Que veñen de dunha da zona da zona sur de Italia, vale? Para protexerse do mal de ollo, fan así, vale? Para protexerse do mal de ollo na zona sur de Italia. E ven de James Dio, vale? O o o que foi o que popularizou o xesto, non? Un roqueiro se chamaba eh, Ronnie James Dio. A min contárame un compañeiro que era moi heavy, moi é moi é moi ilustrado no no hevichismo. E e di que o Nacho era de familia italiana e veullo facer a aboa. A aboa facíallo sempre que ia salir a tocar, non? Eso ou algo, dis que lle facía a pantalla ou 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 a él cando ia tocar a algún pou antes de que marchara facíallo así para quitarlle o mal de ollo. E é, é, curioso. E dinos, Jana Bialfredo, que ainda falou Antonte coa súa aboa do Urco. É o Urco. O Urco, e, dis diz que lle xurou que era real. Que cando ela era pequena, percorría a aldea acompañado de todos os cans. O Urco era unha, era unha sorte de lobo. Pero como un, ah. lobo, como un lobo home. Unha cousa... Sí, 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 sí. Ora, Hasta logo como... dos do Rey dinos dos do rei que ten que marchar, dar un paseo que que teñen un espectáculo de tardiña ponlle, en Bruxelas. Poño os cornos para o espectáculo tamén. <laughs> no, iba a decir que unha das cousas que me resultou moi curiosa do de, do de quitar a sombra que decimos aquí, non? Uh -huh. Foi unha forma para quitarlle aos nenos que é, Baño, eh, bañan o neno, eh, que non me acordo ben como é, pero a cousa vai así, bañan o neno na auja e con esa auja amasan o pan. Eh? E xa si sí é unha juarrada bastante grande. Si, sí, é bastante juarro todo. Bueno, non amasarán todo o pan da semana, amasarán un bolo de pan. Eh, Bueno, despois aínda con esa auja, aínda pasan a masa, non sei que volven pasar o neno, van bueno, un ritual que flipa secando, cocen o pan uh -huh. e botan os restos da auja no forno, aparecen ali pelos no forno, que poden ser dun jato, que isto es que é moi típico, ter a sombra dun jato, ou poden ser dunha persoa que a mi parece unha cosa super asquerosa super bañar bañalo o bebé e amasalo o pan sí, o certo é que é un pouco coxino sí. é super asqueroso sí. pero que era unha das formas sí. e que saían no forno que aparecían os pelos isto mm. ti oixo a calcar a persoa a mi de pequena tamén me quitaron a sombra de, nun ritual destes con fume ti a calcara a persoa é que o viu é que estuvo e din que efectivamente pois pues, aparecían pelos dai joalou Qué Había bom. outra maneira que o secalo, o eh, secalo con un trapo, secabas co trapo ao neno, envolvíalo no trapo e o abrilo é cando estaban os pelos, cousas así que alucinas. E ti cando das con xente que o viviu, dixo que é verdade. A mí non se contaba no chollo unha compañeira que lle estaba contando que íbamos a falar desto, que non hai moitos anos, porque ela xa era grande, uh -huh. foi a Pontevedra, e, a, tamén a unha cousa destas, é uma tipa que tinha um ovo e passava eu assim na cabeça e dizia também algo partia o ovo por exemplo a sua análise eu partia o ovo sim sí, quitava-te quitava não um ovo, ovo. mas um que... quando eu esta minha amiga partiu o ovo o ovo estava podre que dizia ela que botou ali as alegrias a tipa do oh, asco Dios. que dava é que, e depois mas... colhiu outro ovo e passava eu e partiu o ovo o ovo era rosa rosa, é a tipa dixo Maxia rosa Donde el amor non se posa E iba así que, creo que hasta Hasta cinco ou seis ovos Hasta que o ovo saiu Un ovo normal E a ti non e che logo, parece bueno, e... tuvo que volver. e a ti non che parece que sí. todo iso podía estar preparado? a ver, eu... que, había, que a picaresca claro. A picaresca e a picaresca O final... No, es decir. A ver, a ver las ailas, pero, pero, pero. Pam, o hago, O hago no fácil prepararlo, o hago claro. rosa Ya me parece más complicado, ¿eh? No sé, no sé. Un ovo no que por fuera es un ovo de una jaliña. Bueno, no lo no sé. Bueno, volle, Pero que cousas son así, claro. Vou, vou sí. ir facendo o reconto do chat porque estamos fala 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 e aquí a xente fala sí, sí, tamén sí, sí. e non nos enteramos. Entón dicía nos Toño Muíños que cornuto é eh, o que din cando fan así, fan cornuto. Vale, cornudo unha cousa así. Despois voulle pedir a tuiteiro, o noso paladín, espadeiro, que nos explique o de a paletilla, o de é como a palatilla, mito. Entón Eh, eh, explicaba Alfredo que era o urco que é un can xigante que sae do mar arrastrando unhas cadeas, saliu en néboa, creo que mencionaran esa historia en néboa. E dicíanos eh, Borxa que el lembra de cativo na aldea que había unha veciña moi enferma e de noite comenzaron moitos cans a uvear, a vez eh, e mesmo varias curuxas apareceron na zona. Comentou miña bisaboa e eh, algunha máis da zona que iso é que ía morrer alguén e, eh, e ao día seguinte faleceu esta persoa. Teño un vídeo na canle, hai moitos vídeos de Dios na canle da Lobeira Today, verdad, Eva? Hai moitos, hai máis de 250 vídeos. Pois un deses vídeos eh, titúlase eh, é eh, de Cousas de vellos, vale? Podelo ver, se queredes. Cousas de vellos a visión. E Luís, Luís Vergara, eh coñecido tamén na zona como coñecida a familia como os Bergaritos, vale, porque son miudos, son xente moi miuda, moi miúda pequena, e a vergara. Bergara. Entón, Luis Bergara contanos nese vídeo eh que cando morrera cando morrera a mãe, coido que fora, non, non me lembro xa. Teño que volver a velo. Eh que indo a buscar unha besta ao medio dos trixos para que non lle comer os trixos a familia, a Lina Lobeira, porque antes nos montes non había alcoholitos, botábanse trijos para, para poder aproveitar a pradeira para darlle de comer ao, ao, ao jado. Entón, na pradeira dabanlle de comer ao jado e nos montes botaban trigo. Entón, foi por unha besta que estaba, andaba achegándose os trigos para comer. E, chegando a onde a besta, polo medio dun monte, do tío de Rosa, que di así, tiño o tío de Rosa ali un monte, E de repente do medio do monte sale unha cousa negra correndo e atravesoume. E conta o así el, se queredes ir a velo, podedes pasar cando acabemos o directo por pola canela do Lobeira Today, buscades cousas de vellos, a lista de reproducción de cousas de vellos e vedelo. E non esquezades, se non estades suscritos, de suscribirvos ali, que é gratis, como aquí seguir, que aínda non vimos o, o novo GIF de seguimento, eh? se estades por aquí, dadelle a seguir e vemos o novo gif de seguimento porque é un primor, eh? Xa vou adianto que é moi bonitiño, eh? De feito, vou mirar que está no seu sitio, non vai a ser. E iso de ouvear os cans, o, ca, o can que, que tiven eu de pequena, cando iba vello, e doulle por ouvear. E prometo que é certo azarto que noite que ouveaba o can, ou a mellor ouveaba dúas noites, pero o terceiro día morría al can. Isto é así, pero o moi cabrón, indarbe, ouveaba cara a un lado ou cara ao outro, oubeaba cara a vilaño, morría al en vilaño, ouveaba cara a toraz, morría al can en toraz. Se o día que morra, que oubei cara arriba, vai morrer el. Verás, sí. Falaban outro día. punto na casa. Digo, falaban outro día a... Uh, uh a rapazada de, de a que cheira papá Acordeime a raíz do que conta a corte o director no? Que di que a min na uni de unha clase Marcial Gondar E analizaba nun libro Rituais de Galiza Como de non sei en que igrexa Que se lle facía un no nunha xesta E se secaba o neno morría E se non secaba non A min pareceme demasiado macabro iso xa Pero contaban outro día os rapaces de de A cheira Papá falaban de que hai moitas lendas, vale, moitas le, moito lendario que había antes da chegada dos romanos a Galiza, que cando chegaron os romanos a cristianizar Galiza, cando chegou o cristianismo a Galicia, eh asimilou todo ese lendario e e fixo como como canónico, o sea, canonizou no, converteu as, as lendas e tradicións eh, celtas transformou nas en días santos ou días de gardar ou días xxx, vale? Non sei, non sei máis porque non son xa vos digo, non, non son letrado nisto, pero escoitei yo eles nun dos programas coido que foi o penúltimo porque publicaron o un, entón o anterior coido que falaron diso. Podes pasar tamén e, por ali. Eh, esos ritos, esos ritos paganos, tamén para cristianizalos e seguilos facendo, todos levaban algunha oración, e fíjate ti, o que che digo do, do dir quitar o aire, a, na peneira, a tipa tiña colgado un rosario. Pero, vamos a ver, este, claro, este rito é, é, pagano, é como, pois, colgo un rosario, é a min asinar e me di nada para facelo, non? É, non, non ten sentido que realmente cristianizaban o esto de, bueno, eu vou seguir co meu rollo, pero home, para non ter un problema, non me chamen meija, eh, non me queimen por aí, sí. pois colgo un rosario. Dicir e dixen que tamén se cocía xa... moito claro. cristianizar cristianiz as lendas e cristianizar os, os ritos paganos, porque pois, pues, porque sí, porque os queremos seguir tendo aí. Sí, sí. Dinos aquí, Janavi Alfredo, que se llegaste a súa e seis ovos así, quedas en dentes. Oh, <laughs> eu non digo nada, eh. a mí eu, eu de pequeno, eu de pequeno era moi rebello. Non era non é, non era un neno inquedo, porque non era un neno de lialas moi gordas, pero as que liaba liabas ben, é dicir, liaba poucas, pero as que liaba liabas ben. É dicir, eh fun dos nenos que entre os calcetís e a roupa interior puxen un ovo a ver se si salía o pito. Con 4 anos. E claro, a miña mai olía lle mal, olía lle mal, olía lle mal, E o lle mal que estaba o ovo podre Levaba dúas semanas ali metido entre, entre, entre os calzoncillos ali Ai, Tiña eu 4 ou ah. 5 aniños E despois experimentos que facía Experimentos con ovos e jaseosa eh? o sea, Tampouco te creas ti Pero pero jastaba unha de ovos Da hoste, sí A veces cando me collían o jito eh? Sí, sí, sí Sí, sí, sí mm... Bueno eh... Imos de lembrar a xente, porque estamos, levamos 42 minutos. Hoxe estamos, estamos cansados, eh, Eva. Vai bueno, eu Teño, eu teño un sono que dá para outra historia de terror, pero xa actual, <laughs> non, non, non así. Vai nos xa ben, Vai nos vir ben parar, eh. Vai nos vir ben un pouquiño parar así. O verán, o sí, sí, o veraniño. Sí o verán niño vai nos vir moi ben. Non, eh... pero isto das lendas de todas formas, e da, das lendas e de tal. Eh, Porque a xente vai aí dicindo Cando o falas Ou despois a xente, ti verás ven no Youtube e tal Vén xo acordo, cousas Que ao mellor tiñas aí e dices Ai, pois na miña casa tamén decían Ou na miña casa tamén no. facían Ou cando morriu meu avó, Todas estas cousas que, que venen moito ao acordo Que aí é onde hai que Tirar do acordo é, é, Todas as historias da familia Eu escoitei a un rapaz de Boiro A este colega meu Que é casi como se si fora meu irmán de Boiro, escoiteille a, a tradición de... Porque ti sabes que os gatos, se si non os bautizas, non son da casa. Ai, carallo, non na... os bautizas. E nas rías baixas... Non, non, espera que vou te explicar o que é bautizar. O que, o que bautizar o gato A bella esta, bautizar o gato era Coller un pouquiño de aceite nunha, nun plato Botar unhas jotas de aceite nun plato metía yo fuciño no aceite e ahora pasaba o gato por debaixo dos catro lados dunha silla. ¿Eh? Vale? E así o gato xa non se iba da casa. Según a señora. Non sei ata que punto é, sabes? É antropolóxico ou é tradición desa de casa. Pero, diz que esa señora sempre bautizaba os gatos. Sí, pero no, sí. eso nunca yo sentín a nadie. Non, nunca yo sentín a ninguén. Pero bueno, a millor sí. Porque xa te digo que a veces é, eh, é eh, casi que non sei, de, xa non digo dunha parroquia para outra, pero dun concello para outro Voulle contestar a Borxa a... Voulle contestar a Borxa porque teño unha historia moi moi é arrepiante, eh? porque eu levei un susto aquel día de, de moito cuidado Resulta que mm, a ver, sabedes xa a tales alturas sabedes que a Lobeira eh, te, dixe aquí Toño Muñoz que cando bautizas o teu jato Entón, eh, sabedes que a tales alturas eh, a Lobeira está no medio do monte non está moi lonxe de, da urbe porque estamos a 6 km de Valdoviño a 13 km de Neda e a, e a como cousa de 6 de Narón pero está metido no medio do monte non hai moitas casas non hai moito paso de coches nin nada o que vai a Lobeira vai para ir a Lobeira non, non vai pa, non é de, nin sequer de paso entón dinos aquí Borxa que incluso tamén eh, o veo da raposa non? que cando se escoita lañar a raposa eh, que din que se escoitas berrar moi forte a unha raposa que, que é un oveo brutal e dou fé, agora vou vos contar a historia é que vai morrer alguén no meu caso non morreu ninguén vale, xa volo adianto entón debo de ser a excepción que confirma a regla pero resulta que estábamos unha noite de verán destas noites abafantes de calor que hai na lobeira 28 graus xa é moita calor no? polo menos para min, para Lucía non, que o mellor estaba cunha manta, pero eu non. Eu estaba con moita calor. Entón, abrín, temos unha porta como fai un falso postigo, vale? A parte, a parte do cristal de arriba, ábrese. Entón, corre o aire. Tiñamos aberto diante e aberto detrás, donde fixen o, o Twitch Tonic, no Tiñamos aberto ali, tamén cae outra porta de postigo. Entón, tiñamos as dúas portas para que correra un pouquinho de aire. E cando ven, estábamos vendo unha película destas, además unha película moi silenciosa, destas que transcurren de noite, que apenas teñen música, non estaba o tipo, aí tal, non sei que. E de súpeto, escoitouse, e vou dar moita vergonza, como miña mai cando fai, pero é certo, os raposos non ouvean, nin ladran, nin nada, fan un... Fan unha cousa así, vale? Pero é como desgarrando a garganta, vale? Non vou facer porque saturaría, pero fan como un como un berro, un berro además, como desgarrado, ¿no? Como, como rañando a gorxa e foi a carón da porta, e más asomeime e saleu correndo a raposa porque eso solo fan as raposas porque diz que é o berro co que chaman os os golpes pequenos sabes, teñenos desperdigados por aí, e chamanos así e o mellor estaba escoitando, e claro na lobeira escoitanse moitos, moitos raposos, o sea, moitas raposas. E vela escoitando como se achega polo medio do campo. E os cas das casas tolean, pero tolean moito, eh? Bueno, e as miñas xa non dixo nada. As miñas tolean máis, porque son ladradoras de que como fale eu fora xa me ladran tamén. Pero sí, sí, sí. Pero é, é a verdade que ese día púxome, pero os, os, os pelos todos do corpo de punta, eh? así nun momento, sabes? Dixen, hostia, macho, que susto. E dunha cousa parecida naceu o conto de medo que teño no blog de Vivo na Lobeira. O de... Penso que era Penso que se titula Medo. Que gañara un e-book con ese conto. Eh? Ollo aí, eh? E aí o deixo. Bueno, agora vou contar unha historia que aínda falamos, porque claro, con conto de que vamos falar des, ven aí con, con a mamá falando un pouco destas cousas. Resulta que é que dou unha... De feito, tiñamos unha dúbida, miña naia máis, eu, que era estes cambios de luz, é o jato que se me pon que as non? né? Eh, eu pensei que estaba eh, passando había... un camión pola tua casa. No, é o jato. <laughs> que vai quedar cejo aí cara a luz, pero bueno, ele saberá o que ca a súa vida. Está quentinho, a... Había no, só, no sótano da da miña madriña, da miña avoa, este, este chamador da porta, e eh, chamaban llamando demo. Que era a típica man con bola, non? Si, sí, chaman llamando demo. Non sei. Bueno, porque resulta que ese chamador quitarono. Sí. A causa dunha historia un pouco do de demo. E vou na contar, é unha historia moi triste uh -huh. demais. Eh, naquela casa estaban vivindo a miña aboa co meu avó e un irmán da aboa ca a súa muller. E estes tiveron un neno pequeno. Eh, moi, moi pequeniño, a pouco de nacer, eh, enfermou. Enfermou unha especie de bronquite ou algo así, nuns tempos moi duros, nos que non había cartos, e eh, había que ir polo médico, e eh, había que pagalo, e eh, todo isto. Mm. naquela, todas as noites, lle na porta, pum, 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 e cando iban a abrir non había ninguén. E había unha porta detrás, que logo tamén tapiouse, e petaban, así que abrían a de diante, non había ninguén, petaban na detrás, e iban a detrás, e abrían, e non había ninguén. E así, noite tras noite. E, e contaba o moi ben meu tio Manolo, cando estaba vivo, e eles pensaron, vai a nosa cabeza ca fame, eh, colleron de, eh, bueno, xuntaron os poucos cartos que atoparon eh, que ao mellor facían falta para outras cousas, e foron comprar uns platos e comeron por si era que se xe iba a cabeza cazando sí. pero volviu xe a pasar chegaron a ir pola cura. o cura veu para bendecir a casa sí. eh, eles rían a rían, rían as gallas daba esa risa que é algo que de feito din que é moi habitual que pase cando estás poseído polo demo e ves o cura ou un crucifixo ou todo isto. E bendeciu a casa e aquelo seguiu. Sí. Pero un día morriu, morriu o cativo. E aquela foi a primeira noite na que non volveron a petar. Aquela mando demo, que tampouco sabemos se se, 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 chama, se, se chama mando demo, ou lle puxaron eles o seu nome porque andivo tirada por ali polo sótano, porque a sacaron naqueles tempos que, que petaban. E sí. nunca máis petaron, dende que morriu o cativo. Quer dizer, é unha historia moi merda, moi triste, porque lles, porque lles morriu o fillo, que era o seu segundo fillo. Pero foi así. E esta o moitas veces na casa e cajabamos de medo de pequenas cando nos contaban isto. Isto hai que dicilo. Home, pa, pa non... Eu e... digo unha cousa, eh? Pa non cajar, sí. eh? Sabes? Si, si... Sí, esa, porque ademais... Esa historia, esa historia si é ben contada, Ollo, eh? Contada en primeira persoa. Contaban a eles, é dicir, estaban os catro contando a historia en primeira persoa, non che estaba como agora agora contóche, porque agardo deles, pero eles, Dinos, eles podían se... a contar e eu punha, eu, é dicir, todo en primeira persoa. Destas teño A miña familia sempre fono moi de contar estas historias. Pero é que esas historias hai nas que, que gardar, Eva. Hai nas que gravar. Agora esta historia se queda aquí gardada, pero claro, o resto te que contar teño, tamén. Pero teño moitas, porque mira, cando morriu o meu Espera, espera, na vamos, imos ler primeiro aquí a, a Jenny Dorf. Imos lle dar eh, un pouco de, de cancha a xente para que comente tamén, porque son historias... Eh, va, a mí non no me van hoxe, non me vai nada ben gustar. Pois pues xa che leo eu. No, no. Eh, Jenny Dorf eh, di que en Suiza tradicionalmente as casas teñen dúas portas, unha diante e outra atrás se petan a porta despois da media noite, primeiro ábrese a porta na que non petaron e deixase aberta, e despois ábrese na que petaron, e así a caravana dos mortos pode atravesar a casa sen perigo de que quede dentro. Oh, Como pío. te quedas? Oh, non máis si un arrepío. Como te quedas? Eu acabo de flipar, no, xa. Non un arrepío. Por no... outro lado, estas, casas, estas casas tiñan as dúas portas Porque as es, es, eles estaban emigrados e iban as facendo e teñen es, es, que había moitas na tempos, non? To, A xente ese mundo, Eu coido que, que prácticamente todas as casas son un pasillo con habitacións aos lados, eh? Porque si sí que é certo que había sí, unha bueno, porta sí, diante e sí, outra porta sí. detrás, porque na casa sí, da vella sí, do lado sí. da miña había unha porta diante e outra detrás, pero que na casa do vello donde estamos nós había unha porta diante e outra detrás. O que pasa que polo medio tapiouse todo, pero Pero a ver, bueno, esta tamén, esta tamén se tapiou. Eh, si, sí, está tamén se tapiou a da historia. e na casa do lado, pegada, que tamén estaban facendo meus tios que estaban na Francia tamén. E el morriu alou. E houve un día no que, bueno, pues estaban e oíron como un ruido moi moi grande na casa que foron ali na casa en obras. Foron ali a ver que pasaba e non viro nada, non pasara nada, non caera ningún andamio, nin nada do que había, e, e dalí dali, a, nada, a, a, nada, eh? Pero dicir, chamaron para dicir que morrera, que morrera o tio na Francia, o dono da, da casa na que oíron o ruido. Tenho destas historias, tenho tamén así. Porque a mí tamén sempre me levou moita idea, que xa dicía o outro día, andar entre os vellos a escoitar as historias. É que mola moito, moi, moi mola, moito, moito mola moito. Sí, e xa se si as graves, xa sí. é Eh, bueno, por certo, xa, xa dinos, tarde, pero sí. dinos sí. aquí, Borxa, que o que comentabas ti dos ovos, que está o da, persona, sí. o da personaxe do basilisco, que naceu dun ovo sen xema posto por un galo, despois de leválo sete anos no ventre. A ver, se lle naceu, a ver se lle naceu o basilisco a túa amiga, no? que lle naceu unha rosa, ou mellor era o basilisco. <laughs> Estamos facendo risas, pero a ver quen durme hoxe, eh. Por sí, certo, vedes, estamos facendo risas, vendo pero depois vai a Os que, sí. que está vendo isto en directo, eh, os que non está vendo en directo e o estádes escoitando en en podcast, porque isto en algún momento o pasarei a formato audio e o subiremos a a podcast, pero os que o estádes vendo en directo, o que está vendo en YouTube agora mesmo, esa camiseta que leva posta Eva, esa camisetaza que leva posta Eva é a camiseta conmemorativa do primeiro ano da lista das 50 do YouTube, que este día 7 de xuño teremos nova lista, vale? O luns teremos nova lista. Podedes, podedes encargar esa lista, esa, esa lista, si, sí. Podedes encargar a camiseta, se queredes, polas redes sociais da Lobeira Today por mensaxe privada, vale? Xa vos comento como facemos o pedido e toda a pesca. Non chegan... É moi chule, é moi bo jodón Sí, non chegan rápido, vale, pero, pero, pero chegan. E, e agora quero lervos un conto, vale, un conto que me contou, que baseei nun conto que me contou a bella, vale, Inolita. Inolita contoume un conto unha vez, non era un conto, era unha historia real que pasou eh, de medo, unha historia realmente era de medo, vale, eu adaptei na un pouquiño para enlazala con outra historia que, que inventara eu sobre a lobeira, porque eu tiña un medo na lobeira, entón eh, ese medo plasmeino no primeiro, e este conto é a continuación, no? titúlase Os berros. De súpeto, ao pechar a porta, non soubo por qué, pero veo a lembranza daquela noite de inverno de había xa uns dez anos. Aquela outra noite, que perdera completamente as ganas de dormir por mordos berros que se escoitaban en todo o val. Non pasara tanto mendo dende aquel día. Mela, a filla de Tonio da Coruxa, que quedara preñada despois das festas do verán, saíra de contas naquela semana. Por máis que Tonio porfiou, o médico non veu. Diz que ía nunha convención na Coruña. Claro está que todo isto Lolo sabía en parte pola aboa, xa que el só contaba catro anos e medio cando aconteceu. Menudo susto apañei, lo liño, dixera a aboa o día que yo contou. Coidei morrer co susto cando me liña de olateña no ceo berrou daquel xeito como se lle arrincaran algo de dentro. Eu non sabía que facer. Berrei por Josefa, xa sabes, Josefa, a tesa. Pa que me axudara a levar a mela á casa, coitadiña, que nin terse en pé podía. Según a aboa, aquela tarde rompeu augas, mentre falaba con ela. Pero o que Lolo lembraba, con moitas tebras, dada a súa mocidade, cando todo aquilo aconteceu, era que era que ese día veu a súa aboa entrar pálida como un queixo na cociña. Falou algo coa avó e este colleu a boina o paraugas e botouse fora. Aquel día, Lolo veu o medo e a inquietude na faciana dos seus avós. Máis tarde, enterárase de que, do que ali acontecera. Mela puxérase de parto, Pero, ao parecer, houbera complicacións e o meniño, a mantequiña, como lle gustaba dicir a aboa, estaba revirado, atravesado no interior da nai e non había forma humana de sacalo fora. Ou, polo menos, iso dixera a tesa. O máis que conseguira facer fora sacarlle un brazo á criatura. Mela berraba coador. Berros. Aqueles condenados berros que coa noite pechada de orballo desa de chuvia finiña que asemella névoa, pero que molla como a chuvia normal, non facían máis que amplificarse e escoitarse por todo o lugar. O abó marchara á presa, avisara o praticante, que vivía en Silvalonga, pero naqueles tempos inda non mercara trator e tibera que marchara a pé. mentres tanto, berros. Mela berraba cada vez máis forte. Lolo non fora quen de chiscar un ollo co medo que supuña para el. Con catro anos e medio, e só na casa, escoitar aqueles berros no medio da noite e vindo do monte dunha casa que estaba tan cerrada de vegetación de arredor e tan metida no monte que ata no día máis soleado de agosto daba medo vela. A aboa contoulle que voltara a mexarse na cama durante un par de semanas e botara sen dormir case dous meses, todo a causa dos pesadelos. Pobre Mela e pobre familia, morrera ela e a criatura que esperaba. O home de Mela, que estaba emigrado en Inglaterra, avisárono e conseguiu chegar para o enterro. Pero cando marchou de novo, nunca máis voltaran saber del. O pai de Mela, Pobre home, non voltou pola casa dos avós de Lolo, era ver a calquera dos dous e romper a chorar, como se dun meniño de berce se tratase. Lolo pasou a noite dando voltas, como se dun trompo se tratase. Quen podía dormir con semellante susto no corpo? Lolo dende logo non. Cada vez que pechaba os ollos e tentaba dormir, mezclábanse dun xeito macabro A sombra que acababa de ver ao lado da cabana co os berros da coitada de mela en paz descanse despois pechábase todo de névoa aparecía un brazo dunha criatura colgando e volta a abrir os ollos ou dúcia de voltas máis e novo intento cando lolo botaba a voar o machín non tiña medida. e aí acaba que vos pareceu? A min gustoume. Da mediño, eh? Pero pois a historia, a historia Lolo é imaxinario. A historia de Mela é casi verdade todo o que conta. Non nin se chamaba Mela, nin o, ah. nin o marido estaba emigrado uh. en Inglaterra, pero pouco máis. Apañáchelo así. Sí, Home, sí. un pouco de arrepío aquí. Pongo sí que un poquio os pelos de punta, verdad? Un pouco chiño. Eh? Pero, ne, pero, Además, na, pero, naqueles tempos pasaba De feito eh, claro, Tiveran que marchar a pé A Ferrol Non a Silva Longa eh, Tiveran que marcar marchar no, A Ferrol non, a, a San Sadurniño A pé Tiveran que marchar a pé A buscar o practicante que vivía no centro de San Sadurniño A nove kilómetros eh. É dicir, a Lobeira está a nove kilómetros Do centro de San Sadurniño O sea, ti mira, e tiveron que marchar a pé buscalo e volver a pé co practicante, é dicir, dúas horas e pico, tres, sabes? Porque hai un, aparte hai unha costa abaixo para ir que despois hai que subila para arriba, sabes? Non creo que moi rápido subiron. En zocas, que había camiños, non había nin carretera, non había nin estrada asfaltada, nin hostias, había camiños de terra ou polo medio do monte, sabes? Entón é curiosa, a historia contan claro, a vella conta xa historias de cando ela na posguerra ian comprar, ian mercar a ración a, a Moeche e dinche que iban polo, polo corte por onde agora vai o tren, pero daquela non había nin había posta aínda. Estaba o corte feito, pero non había a vía aínda. Entón aproveitaban e ían polo corte do tren por onde agora vai a vía. Non había nin, o, nin, a, nin a zahorra, nin... Como se chaman? Eh, non me sale agora. Vou farto de sabelo e eh, non me sale como lle chaman a pedra o balastro non había nin o balastro onde vai sentada a vía, sabes? Estaba solamente o corte feito na terra e eles iban por aí a modo de avenida, como se si fora unha, unha rúa grande. Pero son historias que, que Jolín, eu penso que hai que... A miña aboa contoume ainda neste verán último que pasou, cando iban o... eles son de Montemaior e iban á Silva, non me preguntes cantos quilómetros hai, uns cuantos, eh? Naquela había unha parroquia que tiña unha besta e a besta xa sabía o camiño e traía ao médico. Eso sí que era bo. Había porque un... o médico xa podía vir na besta. Claro, e había... Xa apuraba máis. Había un vello había, había un vello ali en Neda, isto xa contei algunha vez, chamaba xo Horacio e tiña uns bois tiña un par de bois cun carro, no? o tipo adicaba o carbón, era carboeiro, pero cando apareceron a, os coches e todo isto, pois xa deixou de ser carboeiro porque ninguén non cargaba el porque iban carro tirado por bois e, e, e iba máis rápido en, en coches e en furgonetas, no? en decaúbes daquela. Entón, o tipo pasou pois, a cortaba erva, a carretaba leña, non cousas que non tiveran tanta presa e adicabas a iso. O tipo. e, e de tanto ir e vir o Nacho sempre facía a mesma xogada, sempre paraba no bar do lado da miña casa e os bois dende o bar do lado da miña casa ata a casa de Horacio ainda tiñan un quilómetro e pico pola, pola xeral, eh? pola estrada xeral e logo tiñan que xirar nun cruce para arriba e meterse o mellor, sabes, medio quilómetro pola xeral e outro medio quilómetro por unha pista para arriba ata a casa de Horacio. E teño saído eu, cando tiño 127, hai moitísimos anos, eh, teño saído eu de casa, no? ver, que, ver que Horacio para, O sea, ver a Horacio no bar e dicir, hostia, non, non ver os bois e dicir, me cago en tal. E o mellor iba pa casa a miña tía que vivía ali na Mourela, no? E cando me metía para arriba, quedaba o carro cos co bois parado diante da casa do Horacio, sabes? Diante de onde os metía pa a casa, ali parados. É dicir, os animás, eh, ao final, son bichos de costumbre. Somos todos, no? Porque eh, dicía outro día unha no Twitter, que é moi boa, que o ser humano é o único animal que pensa que non o é. E, e ser somos animais para moitas cousas, porque as costumes collémolas igual que os animais. É dicir, se ti te acostumas a facer unha cousa todos os días, chega o momento en que, en que se si non faz esa cousa xa vas mal. Ou non? Sí. Había esta cousa que din 21 días, 21 días para coller un hábito. Naquela, se si levas 21 días... A mí pasábame moito eso co de a andar. Empezas a ir a andar, polo día que polo que se non pode ir, vai, a, a mellor chave moito, uh, parece que che falta algo. Dicíanos, dicíanos Toño Muíños por aquí que uh. que na lista, na lista, entendo que dis na lista esta que fixen de, da evolución das canles, que non biche a Paramo Pictures. E non biche a Paramo Pictures porque publicou eh, somente dous vídeos e o que fixen foi quitar, mirei, as canles todas grandes, que, que tiñan vídeos o mellor de hai sete ou oito meses, e non, non daban para entrar por mes. Entón, só deixei as canles que publicaron no mes que publicaron. Entón, o resto caen da lista esa. E máis que nada, para darlle visibilidade a canles un pouquinho máis, pequeña, máis pequenas que estaban por debaixo. Non, é dicir, non foi, non foi a mal, senón que foi porque para Mo Pictures ao final ten ten 40 e pico mil seguidores e coido que non precisa xa da Lobeira Today para, para medrar entón, o que, no, o que queremos parte, lo... eh, Dime. a forma esta que tes agora de... está super guai está... eu cando vim aí aos matemáticos contar o película, digo esto ahora sí esto ahora está, sí. está guai, sí. eh? o que pasa que sí. requiere un reaxuste cada vez que fago, cada vez que movo datos, requiere un reaxuste e sí. unha comprobación que teño que facer sempre, sabes para pa ver que todas as contas están indo ben porque son contas un pouquiño máis son si imaxínate, si de un mes para outro, e mira, eh, estábamos falando de medo e agora estamos falando disto. Pero se de un mes para outro, por exemplo, eh engado 4 ou 5 canles de seguimento, cando os pego, claro, hai 5 celdas que non está contando a fórmula. Entón teño que ir unha por unha todas as contas e las estirando e despois facer a conta global. Bueno, é eh, é eh un pouco rollo non é tan rollo como visitar 400 canles unha a unha tomando os datos. Entón, é, ma, é macanudo, porque en cousa de... En total, o que, o que antes me levaba o mellor eh, seis, oito horas, agora levame unha hora. Sabes, a mañalo todo. E, de feito, aínda non empecéi nin a editar o vídeo da lista. Farei no... Porque xa descubrín un sistema novo para editar a lista, Entón, eh, bueno, vou non facer diferente. Non teño por que explicalo se non mo preguntades dentro de 15 días. Ah, claro, dentro de 15 días ao consultorio. Eu amor e sexo en tecnoloxía, sobre todo. Claro, Estamos Toño. Ahí. Dinos aquí, Toño, pero entón hai máis canles que as que saen na lista. Claro. Eh, o rollo que eu teño agora mesmo en seguimento, 392 canles. Coido que 392 canles en seguimento. Das cais. Este mes, publicaron contido 91, creo que foron, 91 ou 92 canles, publicaron contido. Hai moitas máis canles que publican contido en galego, pero ou ben son medios de comunicación, como a Geciencia, ou como a NOS, ou como canles dese tipo, vale? Son medios de comunicación, e dixemos, eu dixen, e decidín, unánimemente, porque é a miña lista, ao final, eh, que non tiña por que poñer medios de comunicación, porque eles xa teñen os seus medios para, para promocionarse, de feito o que deberían facer os medios de comunicación é promocionar as canles pequeniñas de Youtube como, como de feito está facendo nós, por exemplo, coa Coa, coa zona youtubeira no? que cada, cada, cada luns ou cada ben respon un vídeo, está moi guai iso entón, sí. os, os medios de comunicación nos poñemos os, eh, os partidos políticos tampouco os poñemos As asociacións con ánimo de lucro tampouco as poñemos, entón poñemos algunha que outra asociación, pero xa vos digo que nesta lista vou quitar as tres asociacións que había, quito as directamente porque son unha asociación de paisaneáis que está vinculada cos centros de ensino e centros de ensino tampouco poñemos, porque ao final se si poñemos centros de ensino, se si poñemos asociacións, se si poñemos tal, moven tanta xente que si ou si teñen cifras. Entón van a van a ocultar a moita xentiña como a empecéi eu ou como empezou Eva con 80 seguidores que están facendo o que pouco poden para, para crear un vídeo a semana e darlle un poquinho de visibilidade entóns prefiro facer canles persoais ou, ou casi persoais vale aí está o orgullo galego que, que, que están dándolle duro no? e, e prácticamente Moitos podrían dicir, joder, que Orgullo Galego é unha empresa, vale, moi bien Pero Orgullo Galego son dous tipos que están currando a, a tope pa poñer contido en rede, tanto en Twitch como en... como en... como se chama? Como en Youtube, como en Facebook, como en Twitter, como en Instagram. E tamén están en TikTok. Entón... Claro que sí, Fran, é ¿eh? a tua lista e eh, faz o que se dea a jana, Claro, pero, el... pero quero facer o que me dea a jana, pero non quero tampouco soar ditatorial, nin facer aquí, sabes, nin decir, isto se fai así porque o digo eu, sinón darlle unha cousa de eu entrométome o menos posible. É o único que fago cada vez que tomo os datos. Por certo, dixe Sislax que tes unha camisola moi chula, Patiño. Sislax, pode la mercar se queres, eh? Claro, claro. No, no. Pero por iso digo, Borxa, que é eh, ou oh, Sabe, non, que pode mercar. A camisa, Sislax, podes mercar a camisola, eh? É dicir, se non vixe o último vídeo de Daloveira, explico che como se pode mercar esa camisola. É eh? unha camisola ten os nomes de todas as canles que apareceron dende maio do ano pasado ata, ata maio deste ano ata un de maio pide deste ano pide, pide ya aí o Fran e... Eva, o gato ten tamén unha canle, disque. É que está aí detrás, está aí detrás apultroado, é verdad? Bueno, porque é así un pouco, eu que sei, como o León da Warner, pero en dormindo. Non, pero o que me refiro é, eh, fuximos na, na lista das, das 50 do YouTube, fuximos de empresas consolidadas, é dicir, empresas que viven desa empresa e que o único que fan é vender produtos nas súas canles. Vale? Por iso, por exemplo, É eh, eh, tamén empresas, ou sea, canles go gobernamentais, canles que, que teñen ou, ou ben pertencen á xunta ou ben pertencen a algunha a deputación ou a algún concello, etcétera, etcétera. Tampouco hai centros de ensino. Por iso, porque porque o que eu considero, eu considero, é que... A ver, que di aquí? Vou na pedir a miña muller que fago anos pasado mañán. Le de mon alto para que non... Para que, para, que, para que non merquei Ah, para que chamerque, vale, pues vamos a dicir claro, a, a muller de Xislarx Que merque a camisola Que a camisola mola moito, jova claro. Está moi chula, ademais ten o nome de Cento e Pico Canles, eh, de Youtube Que ata podes ir facendo spam das canles Mira, pois pues aquí esta é eh, tal Pois pues esta está moi guai e tal Entón, eh, que intento con todo isto? que Xa para rematar Porque si non cansamos aquí a peña eh, que intento con todo isto? Ser o máis xusto posible dentro do inxusto que é facer unha lista que non colle a todas as canles a grosso modo pero é que me din conta de que se collera a todas as canles a grosso modo hai habería un salto moi grande entre as tres ou catro de arriba e o resto das canles e invisibilizaría a moitísimas canles pequenas que están aí sabedes que, que eu penso que hailles que dar visibilidade Entón, con esas reglas, porque son unhas reglas, non, non fago o que quero, sino que son unhas reglas que eu puxen de ten que ser contido original, pero que contido original, alguén pode dicir, jo, pero que o Anxo González pon vídeos da galega. Non? Porque a, a, canle de Anxo González ou de o galego.eu El na, na súa canle de Youtube pon os vídeos de el saindo na galega. Pero iso é viable porque é el o que está falando no vídeo. Grave quen o grave, o vídeo está na súa canle. E el é o que sae no vídeo. Ergo, o vídeo é el. O que non pode ser é, por exemplo, a canle vídeos vos, que ao, ao, mes seguinte a sair nas 50 do YouTube cun vídeo seu propio explicando de como mellorar a imaxe da canle, etc., etc., colle e colga un vídeo de Rogelio Santos Queiruga, e iso non se pode iso non yo podo dar por bon non podo dicir, ai mira que ben que colgou un vídeo de Rogelio Santos Quiruga no? Inda, o sea, é dicir é como se Orgullo Galego que está aquí Borxa, podo dicir Orgullo Galego colle e colle un vídeo da Lobeira Today e o publica en, en Orgullo Galego pois ese vídeo non conta como contido original porque xa está na canle da Lobeira Today é dicir, non yo fixen eu para ele que é o caso, por exemplo, dos vídeos que, que, que participa Orgullo Galego na difusión de, de Rubén Ríos, ¿no? os vídeos estos de, de Arriero Somos e eh, todo isto. ¿no? Esos, esos vídeos, ao final, só están en Orgullo Galego, polo tanto, son vídeos de Orgullo Galego. Tamén, aínda que os fai Rubén Ríos e todo o rollo, como Orgullo Galego colabora na difusión, e é a única canle que mostra eses vídeos son de Orgullo Galego. Agora, se Rubén Ríos publicase eses vídeos e despois viñera Orgullo Galego e publicase os mesmos vídeos, non lle contarían como orixinais. Eu vexo así, non sei a xente como o ve. Pero... Eu tamén o vexo así, Fran. Mm. Eh, toño Muñoz, non teño cuncas, mas podemos preguntar o que me fai as camisetas, se custa moito facer unha cunca, pero xa che digo que na cunca non vas ler o primeiro nome. Eh? na cunca mellor meto che o a icona que está por detrás do texto que é na que se basa o texto, vale? Meteré a icona esa e, e facemos cuncas, pero... Pero... Pero meter todos eses nomes nunha, nunha cunca xa che digo, como non seña uhum. unha cunca tamaño XXL <laughs> ou copas para... Unha, ma unha maceira pa vaca <laughs> Unha tina pa vaca <laughs> Un pote, facemos un pote Eh, un pote negro co, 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 os nomes todos gravados. A verdade, a verdade é que a min gustaríame moito, eh, por iso o puxen outro día en Twitch, non sei se sabedes que está aí youtubeiras para, para comezar, eu xa dixen en varias ocasións que non ia participar en youtubeiras, mas eh, non vou negar, dado que estou a facer difusión de canles de Youtube e de Youtube, non lles vou negar a difusión, porque non me merecen tal desprezo e coido que ningún lle deberíamos merecer tal desprezo a ninguén. Pero hai xente que o fai, hai xente que non difunde todo o que ve. Entón, eh, debo dicir que teñen tres xornadas, tres xornadas de, como se di, de, de formación. Non sei se si son en liña ou son presenciais, se anda Pablo por aquí poden non lo dicir, non sei se anda por aquí, pero... Eh, tres xornadas de formación, unha sobre son, outra sobre posicionamento e outra sobre temas legais. Eu pedinlles o día que preguntaron que que nos gustaría aprender e tal, eu pedinlles que me molaría aprender como acadar financiación das das institucións para, o sea, orzamento das institucións para proxectos divulgativos. Vale? Que ao final a lista das 50 do YouTube non é máis que un proxecto divulgativo. Entón, gustaríame saber, gustaríame que alguén me, me comentase como acadar fondos para dotar as 50 do YouTube de fondos. É dicir, eh, é que non sei explicalo ben, pero non, a nivel utópico vou non explicar, vale? Imaginade que consigo eh, que me den mil euros ao mes para as 50 de YouTube. Pois repartiría no posible quitando os gastos que me conlevara un sitio web cada mes, etc. etc crearíamos un sitio web das 50 do YouTube, crearíamos canles de difusión das 50 de YouTube, aparte das que xa hai, e unha vez quitado iso, pois ese diñeiro eh, entre as canles que creen contido cada mes e entren en lista. Iso gustaríame moito facelo. A muller dime que estou tolo e que nin se me ocurra pero gustaríame poder mover cartos públicos <laughs> para facer estas cousas que considero que son eh, que son xustas e non cousas de, de premios nin de quen é o mellor non, non, non no. do primeiro ao 50 cartos e máis cartos axa máis cartos se dan e a min pareceme xusto non publicas o mes seguinte non cobras. Públicas, cobras. E facelo incluso, poderíase facer, poderia volver a falar cos meus co meu primo e coa muller e facer unha norma moi xusta de reparto, de reparto de, de de dos cartos. O caso é te los cartos. Entón, xa está desrezando todos, eh, e todas para que me toque ouro millón e me volva mecenas. Eh, porque se si me toca ouro millón, igual se si toca un euro millón jordo destos de 100 millóns, igual un ou dos millóns van para soportar as 50 do YouTube e, e, e convertímonos aquí nos 40 principales do YouTube galego. Fran, se lle toca euro millóns, pónse a traballar como mono das 50 do YouTube. Mirad é devoción. Eso é devoción, de verdade. Sí, pero, pero que realmente realmente faría, eh? Estou, estou convencido de que o faría. A euro millóns, eh, non podes que unha que... cámara, non? Cada 15 días estaré patiño en Twitch desde un país diferente. Mirad lo que os dijo, así todo ano. sí qué Sí, bien. sí, sí, sí. Qué bueno, qué bueno. Qué guay. Molaría. Pues sí, claro que molaría votar bueno, ahí no trabajando en un programa de No sé si sigue Alfredo por aquí, pero gracias por pasar, Alfredo, que nos decía que, amores, marcho, teño, marcho que tengo que marchar porque vais a llegar ahora a un show a un que estaba llegando otro día. Entón vai xogar a segunda parte hoxe, un xogo de susto, a propósito... Mira, mira, outra, vai dormir que as cinco e media de día, As catro da mañá me levanto eu. Ken, Ken, Jennifer? Si. Sí. É donde? Cinco posso? e media de día. Vale, bueno, é de certo que é que... de día, Ah, esa vale. A esa hora se aclade o día, pero claro, eu levanto sí, sí, máis sí. catro. Sí, Eva, Eva madruga moito, eh, Jenny. Bueno, Jenny, un saludo. Está prohibido pensarse de madrugar. Saluda, tamén. Moitas grazas por pasar tamén polo directo. Eh, digo que, que Alfredo agora, eu coito que a raíz hoxe podemos facer directamente a Alfredo, porque a propósito do que estamos falando de cousas así eh, esotéricas, non Esta, fixemos a patiño do misterio, en vez da nave do misterio, isto foi o patiño do misterio, entón... <laughs> Como estamos falando estas cousas e el está xogando a un xogo que se chama, bueno, non sei se o puxo por aquí arriba, que que agora aquí que, que a xogar a a a un xogo que se chama o cas ou unha cousa así, que que é a segunda parte dun xogo que xogou outro día que é bastante eh, eh... xera bastante ansiedade, vale? Porque ti eh, entras nunha especie de nun nunha especie de, bueno, no primeiro vou describir o primeiro, entrabas nun manicomio cheo de tolos que te queren matar e ti non tes armas. Só podes correr e escapar deles, vale? Entón é é, é fastidiado porque aparte é en primeira persoa, entonces leva sustos, sabes? Máncante Está, está curioso de ver, eh? Está curioso de ver. Además, o, o Alfredo é un tipo tranquilo, mola moito, mola moito velo xogar aí porque de vez de vez en cando pegamos un respingo todos aí, ¿no? En plan, un berro e tal. Entón, e viña que dis? Alongamos un poquíño máis isto Fatemolo máis curto hoxe, que levamos unha hora 23. Estás cansada? Vamos dormir. Vamos dormir. dormir. Sí, é un, é un, o meu dormir é unha historia de terror. Levo dúas semanas que non levanto cabeza. De feito, levanto, levanto a cedo. Pois... Non podo a miña vida. Eh, de feito, teño aí un que subín este vídeo queixándome da vida. Da vida. Eh, <laughs> Mo um, mogollón. Eh, eh, teño que queixarme máis. Muy sí hasta que por lo menos sí. ata, por lo menos hasta que toque euromillón por lo menos se puede hacer patiño en twitch cada 15 días en un país patiño, patiño sí. en twitch abroad eh sí <risa> eh, <risa> sí eh, quién nos consultas vamos Eso. a hacer eh, lembrar vos a próximo... todos vamos a hacer eh, patiño en twitch eh, memorial elena francis vale Para que non os saiba, Helena Francis era unha consultora eh, sexual e da vida Que había nos anos 70, coido que era, unos anos 60, unos anos 50, non me lembro Pero imos facer o memorial Helena eh, Francis Entón, para pechar a temporada Vai ser o último directo de Patiño en Twitch desta tempada Ata que voltemos en setembro Iso, se si non chegábamos aos 200 durante este directo Que non chegamos, porque non houbo, non houbo suscripcións, non? entendo teño o cadro de alertas, si, sí, teño activado. Entón, como non houbo suscripcións e, e non e non chegamos aos, aos 200 seguimentos en Twitch aínda, pois eh, para a semana dentro de 15 días, se non chegamos aos 200 seguimentos antes, será a última eh, a última videoconferencia, o último directo que faremos aquí eh, esta señora Eva Patiño e máis seu. Ata setembro que voltaremos con moitas ganas e moitos temas novos. Dime. Eso, que nos que nos manden consultas. Exacto. Mandádenos sí. as vosas consultas por redes sociais, por Instagram e para por Instagram, TikTok, Twitch. Eh Twitch no, eh Instagram, TikTok, Twitter e Facebook e a Lobeira sí. Today xa sabedes que está en todas tamén, en todas as que pode, está. Ata estou en Twitch en galego. Eh, no Discord de Twitch en galego tamén me podes atopar Fran de Lobeira. Nada máis, xente. Pregunta, preguntádenos cousas. Enviade, eh... enviade as vosas preguntas antes da... Garantizamos que respondemos, ben ou mal. Eh, lembrar aos, aos do podcast Que isto eh, no podcast xa é indiferido non mandedes nada bueno, se queredes mandar, mandade o que podemos bueno, mandade o que, eh, claro, eu contesto... mandade o que podemos facer outro podemos facer outro programa pa os do podcast entón, se si estás escoitando isto nun podcast ou estás escoitando isto pasado xullo en Youtube estás vendo isto pasado xullo en Youtube manda mesmo manda o mesmo as túas consultas que facemos un especial para empezar a seguinte temporada parece, Cheva? facemos outro consultorio cheva pos verán. No estamos pa ajudar, no estamos pa ajudar, para axudar, non estamos para axudar, para, para loitar un pouquiño tamén, eh, despois do verán, loitar un pouquiño contra o síndrome posvacacional, eh, que hai que sí. loitar un pouquiño contra iso tamén. Entón nada máis. Vémonos noutra e apertas. Edito isto que xa aquí aquí irá o corte do vídeo. <laughs> Nunca fago cortes, despois digo, isto vou no cortar, isto vou no quitar, isto non sei que, isto non sei canto e despois non fago nada. Pero agora vamos a facer unha raíz ao Alfredo Entón, esto era así Porque está, está conectado, Janavi Alfredo Eva Eu aquí non o vexo, na tele non me salen Gente, está por aí o Alfredo A quen ve desconectados? Por aí, a ver, que lle facemos unha raíz aquí A alguén que estea conectado Que non seña fieiro, que lle fago sempre a fieiro Parece que Que solo, que solo teño a él Si está a Hanabi, facemos a Hanabi, que me fai moita gracia. Busca vai, mira o, o, o muiños, que cando o avistamento os non temos deso. En Galicia nunca viñan os ovnis, van todos sí, sí que tuveron, sí que tuvemos, tuvemos en As Pontes. En As Pontes houve ovnis que viñan encima de... Vale, vamos a facer, hoxe vamos a facer a Clan Kirfed, vale? Vamos. A ver, si quere, si quere. Aí, vamos a ver. Isto é... Que lento vai, chico. De verdade, eh? É que me me pode o ánimo. clan Klang Kirfez e como escribiche, non Borxa A ver se o kare. Que choque, rajo. Pois veña, vámonos indo aí e vámoslle meter un OB. Aí, se si vos parece O no veo, unha U uh, uh, uh. Veña, meus nenos Vémonos noutra Evo galego uso Hasta pra falar coa yuso Non creas que por facerme o guai Pra iso xa teño insta Coja California O abro conta en OnlyFans Música que non é nin medio normal Todo que eu quero a miña lingua Nin que con ela morreré en cangas Pero cando saio a ligar O galego tamén mola Abre moito máis que unha porta Nisto para triunfar no amor en vida en seral polo civil o polo penal e falei todo este castelán para nada agora son un puto bacala un una fala, galego, taras, na vida coño un xaxe unha pala pala galego estarás no baljala jala si sí, o oh. Fala o galego, non é difícil falar lo mellor que feinjo Pode ser normativo, ser reintegrado Ai, non quero meterme a tua lección Non, oh, non é tanko, non é colujoarte con nin tampoco panjo, que non queremos de fora a darnos unha lección, que facemos moitas como máis do que churrasco. Prrr. Pero se fala so galego, podes tomarlle un casco a cras. En cangas Brasil ou Portugal, en algún sitio máis no barrio de Salamanca. E antes hai que preguntar eh, é, non é o idioma da aldea profunda Ningo das vacas meu non te confundas É o idioma da xente, da xente inteligente Non teño turismofobia É a xente que agobia os jode chinchos pra fora Pero se fala o so galego Podes tomar de un casco a En Cangas, Brasil o Portugal, en algún sitio más, no barrio de Salamanca. Quizás antes hay que preguntar. Eh, eh.